veciñanza da Pobra encheu os xardíns Valle Inclán para reclamar médicos sustitutos no verán e o PAC a tempo completo. O municipio acollerá o vindeiro día 28 unha manifestación para demandar que se cubran as necesidades do centro de saúde. A Pobra do Caramiñal segue saindo á rúa para reivindicar unha sanidade pública de calidade. Veciñanza da localidade concentrouse esta mañá nos xardíns Valle Inclán para reclamar unha atención primaria á altura, sobre todo co verán ás portas e todo o que implica este período do ano. Necesitamos os médicos, a ver, en este momento temos os 6 médicos, eso é verdade, temos os 6 médicos, as enfermeiras falta unha, pero bueno, están, porque vai de vacacións, están a sustituindo. O problema vai a ser ahora no verán, non vamos a ter médicos sustitutos, cando se vayan de vacacións non van a mandar a ninguén, co cual vamos a ter déficit de médico, o sea, volveremos igual que ao principio. Fixo fincapé nas listas da Garda que na actualidade son de máis de 15 días. Salvo para 3 doutoras que o van levando bastante ben, pode ser unha semana, 4 ou 5 días. O problema vai a vir ahora, en xullo, aumenta a poboación e os médicos ten que ir de vacacións. Non vamos a ter pediatra, os nenos non van ter pediatra, van a ter que ir a Ribeira, o pediatra vai coller vacacións, como é lógico, e non van a mandar un sustituto, van a mandar unha persona que a vai vir suplir no mes de xullo 3 días ou 4. Iso só para a segunda quincena de xullo apunta, pero en agosto non haberá ningún pediatra sustituto. A veciñanza segue tamén a reclamar a PAC, punto de atención continuada a tempo completo. Porque consideramos que é algo moi importante ter o PAC pola tarde na Pobra, porque que a poboación é moi envexecida e necesitamos que non teñan que ir a Ribeira, necesitamos que os atendan pola tarde, ou que nos atendan pola tarde, é fundamental. O colectivo de afectados reclamou as súas demandas con máis de 3.000 firmas que entregaron por rexistro. Están á espera do respaldo da Valedora do Pobo e da resposta da Consellería de Sanidade. Ni está ni se le espera. Da Consellería non sabemos absolutamente nada. O vindeiro 28 de xuño, domingo, hai convocado unha manifestación na Pobra, na que a veciñanza reclamará unha vez máis que se atendan as necesidades do centro de saúde e a atención primaria. Teremos ás 12 da mañán unha manifestación por toda a Pobra, saliremos do centro de saúde, viremos por la carretera xeral e rematará na Praza do Emigrante. E pediríamos que, por favor, a xente viñera porque estamos loitando por algo que é moi necesario, que é a sanidade pública, unha sanidade que hasta ahora funcionaba moi ben e agora pois non está pasando, non está funcionando ben, que creo que é un punto moi importante para a sociedade ter unha sanidade pública. A Pobra non foi o único punto onde houbo concentracións pola sanidade. Aguiño reuniu esta mañá a súa veciñanza para demandar que se cubra a totalidade das prazas de facultativos no centro de saúde local.